3Ps é unha cooperativa que ofrece servizos en diferentes ámbitos, no ámbito social, ambiental e cultural, e o que facemos é dinamización local, asesoría, investigación, formación e produción de contidos neses 3 ámbitos. Nos ofrecemos perfumes de marca branca, xabóns naturais de glicerina, cosmética con ingredientes naturais, cremas faciais, esfoliantes, esponxas con xabón. Somos unha empresa de pintura que ofrecemos traballos de interior e exterior, de decoración, colocación de papel, alta decoración, traballos exteriores con andamio, grúa. Nos ofrecemos en Cal3 como negocio alrededor do mundo da fotografía pois todos os produtos relacionados co asunto, desde o revelado digital hasta os reportaxes de bodas, cuestións de estudio e, bueno, complementos de tipo fotográfico como marcos, etc. Nos aquí no Café da Vila ofrecemos un servicio de cafetería desde a mañá á noite, cafés, almorzos, refrescos, copas, cervexas, un servicio de cafetería normal, nada especial. Nos ofrecemos garantía, calidade, trato persoalizado ca familia e cos usuarios e, bueno, cariño tamén, dende logo. Eu ofrezo bacallá, ofrezo legumes, chourizos, ofrezo porco salgado, porco curado, xamóns, frutos secos. Ofrecemos na cafetería Aifos, ofrecemos todo tipo de variedades de pratos combinados, de bocadillos, de hamburguesas caseiras, de ensaladas.